disparos lanzados contra la organización. Decenas de vehículos militares y tanques convirtiendo. Desde que comezaron, non nos a perdamos o legado. Alén das bombas soubemos pararnos, nin sexo, nin carne, nin putos coidados. Non asumimos o vosso pecado, facede a guerra cos ollos pechados. Non recoñecedes nin o propio bando, a Acrópole canta. Barre vasoira miña, fai moito tempo que non barre la cociña. Barre vasoira miña, fai moito tempo que non barre la cociña. Barre vasoira miña, fai moito tempo que non barre la cociña. Barre vasoira miña, fai moito tempo que non barre la cociña. Es que coñecemos o carita trampa, sempre deseñada para vos salir. Dice de dimos llenos todos los vosos cuidados, esta casa. Benvidas, benvidos a todo o mundo ao Bar da Cantina. Corremos kilómetros, superamos obstáculos, tan só por ti. Arenteiro. Pois moi benvidas, moi benvidos a todo o mundo. Un luns máis, aquí estamos 8 máis a tolerancia da tarde. E aquí estamos con Milito. Boas tardes, barra noites xa. Sí, boas tardes, barra noites, bendito, a verdade, Darío, xa empeza a oscurecer, xa nos adentramos no oscuro inverno, como oscuro, a verdade, está o panorama en Club Deportivo Arenteiro. Así que nada, despois dunha derrota dolorosa, chegou a nova que se agardaba, non? Presuntamente, que falaremos dela, que non é outra ca destitución de Arribas, e bueno, un luz complicado, pero hai que decir que hoxe máis que nunca, pois, a UPA Arenteiro. Algún titular do vivido o sábado no derbi? Sí, Arribas over. Bueno, pois moi ben. Boas noites, Fitierres, como estamos? Boas noites, pois aquí estamos unha semana máis, dispostos a falar desas novas tan actualizadas como xa avanzou Milito e, bueno, preparándonos para debatir esas cuestións. Exactamente.
temos con nosa Peña. Como estamos? Boas noites negras noites. Ese é o teu titular. Non, o meu titular é Desastre Farías. Ostras. Fitierres, o teu titular, que non cho preguntei. Cuando arribas a casa. Bueno, pois o meu vai ser moi breve. Arriba ese ánimo. Por nada. Está quentiño o chat, polo que parece, Darío. Empezaron con ganas aquí os cantineiros. Hostia, pois non me está pillando aquí o chollo. Vale. Nada, hoxe hai que interactuar co chat. Nada, meto cortinilla. Cortinilla, falamos Veña, primeiro. Falamos Sí. primeiro antes de que metas a cortinilla, non? Veña. Introduce ti o asunto. Ponnos Que en pois o asunto principal, o tema do adestador, que saltou Vale. polos aires. Sí. Pensei que me falabas de outro asunto. Nada, eso onte a noite, a eso das 9 da noite, se non me equivoco, 9 e pico, de feito a mí pilloume conducindo, saltaba, bueno, noticia esperada, non? Destitución de Jesús Arribas, bueno, comeza o casting, xa saliron nas primeiras 24 horas non sei cantos nombres, falábase digamos, o tuitero, non sei se chamalo periodista, porque non sei se é periodista, pero bueno, o informador, digamos, Ángel García, que dicía que se rumoreaba Julen Guerrero, tamén salía a noticia hoxe de Jorge... foi o meu nome. O Jorge Cuesta, perdón, o apellido. De Infútbol Galego. Sí, pero o que parece que colle máis forza é o adestrador Paulo Alves. Paulo Alves, perdón. Sí, bueno, como xa vichen de onte, nos pois adiantamos, non? Nunha historia, nun tuit de Xe, que sabíamos que nas siguientes horas iban a destituir a Rivas, así foi, se fixo oficial o pouco de nos subirá o tema. Bueno, a verdade que era agardado dende o fin de semana xa un pouco pasado, non me extrañaría que toda esta semana, pois bueno, evidentemente tiña a última bala do Racing de Ferrol, pero creo que era un pouco unha bala envenenada, non? Por así decirlo, porque evidentemente a situación de equipo e a quen nos enfrentábamos máis polo nome que, pois, despois analizaremos o partido de como foi e comentarémolo, pois a verdade que bueno, pois non tuvo máis chance a directiva ou quen fora, o director deportivo, etcétera, de destituir a Jesús Arribas. Isto plantexa un escenario pois indirectamente relacionado co institucional, non? Que despois poderemos falar delo no asunto de Novas, Asamblea e todo o demais, pero creo que é como unha chamada de decir de que realmente Alejandra Rivas na súa presentación no Cartaxena pois estaba contando a verdade, non? De que agora pois xa non teñen nada que ver porque esta destitución evidentemente non creo que se pudera facer posible se eso non fora así. Comentar tamén, como comentaba Darío, dos posibles candidatos, Peña a ver se nos pode comentar algo máis tamén, ou se ten algunha outra información, que eu podo decir agora mesmo, chegoume hoxe durante todo o día que as informacións apuntan a un 95% a de que Paulo Alves será o novo adestrador de Club Deportivo Arenteiro. Parece ser que hai outro candidato que se podería o mellor valorar, pero parece ser que o acordo está preto de pecharse, non firmado, pero está moi pretiño. Non sei se tú sabes algo máis, Peña, sobre isto. Eu teño a mesma información que creo que baraxamos máis ou menos polos mesmos derroteiros. É o que máis gusta na dirección deportiva, Paulo Alves, é o que máis en contacto se puxeron con el. En principio, o que podo dicir é que o adestrador que veña vai vir casi solo, vaise ter que adaptar ao cuerpo técnico que ten aquí,
porque o Arenteiro ten outras dificultades que, como xa sabemos todos, é un club pequeno, económicamente non está ben. E eu, que che podo dicir, estas horas si sonaron moitos, o de Julen Guerrero, hasta Lolo Escobar, o que dixo antes Darío, outro día tamén, sí, tamén falaron Jorge Cuesta. Sí, tamén falaron outro día de Óscar Gil Sanz tamén, que son nombres que saltaron á palestra, pero eu as informacións que teño a máis casi podo decir que o mércores ao máis tardar creo que vai ser anunciado. Como debería. Mais esta cousa está moi quente. Non vamos dicir, sempre tens que deixar un pouquiño de tal, pero é o adestrador que máis sona. É máis visto, o outro día que tu das bichos como a mí, Milito, e foi Fiti, os que estuvemos no campo, estaba no campo, en Espinedo. Eu non o vin, pero semella que sí. Vino eu. Estaba no campo, o director deportivo estuvo, non sei de que estaban falando, porque estaban falando ali, tuveron unha reunión e é o que máis sona. A verdade é que un pouco, ahora que falamos sobre isto, eu xa quero facer a miña última intervención sobre este tema, que se quere Fiti tamén comentar algo, pois evidentemente que o comente, pero xa sabendo e confirmando, porque xa o sábado a noite unha persoa mo dixo sobre isto, que sería o próximo adestrador e que había estado en Espiñedo, a verdade que me parece unha falta total de respeto hacia o, nese momento, adestrador do Club Deportivo Arenteiro, pareceme a min. Evidentemente, pois hai motivos de sobra para destituir a Rivas, non cabe dúbida. Quizáis non sexa o principal culpable de todo o que está pasando no plano deportivo, falamos sempre, no institucional xa é outro cantar, onde hai que mirar hacia outros derroteiros e hacia outras persoas, pero creo que botar a Rivas para traer a Paulo Alves, que é un adestrador que ata fai un ano e medio, me parece que foi cando estuvo no Lugo, non había adestado en España nunca, o ano pasado creo que estuvo adestando en terceira portuguesa, todo o seu bagaxe en Portugal, coñecemento moi pouco da categoría, non sei hasta que punto estaría seguindo ata agora a primeira ref, non dubido delo, pero creo que vamos volver a caer noutro erro, non dubido de antemao deste adestrador, porque, bueno, coñezo pouco, sobre todo do que vin no Lugo, que foi moi pouco, durou 2 meses, pero creo que non é o perfil outra vez a traer. Bueno, se con isto imos vestir un santo para desvestir outro, pois me parece que o erro non vai ser ou mellor dito, o que a solución non pasa por votar a Jesús Arribas, Fiti. O que está claro é que Jesús Arribas era unha morte anunciada. Levaba 2 semanas que xa se baraxaba que estaba destituído, que o aguantaron aí unhas semaniñas máis polo tema que xa vos sabedes, como sabe todo o mundo, que era polos Arribas, e aguantaron aí, pero xa viron que era unha situación que xa era insostenible, tuveron que tomar esa decisión porque non había outra, porque é máis fácil votar a unha persona que a votar a 23 xogadores ou a 24, está clarísimo, pero desto tamén hai que decir a verdade, aquí tamén o director deportivo non se pode ir tamén tranquilo, que o director deportivo tamén ten moita culpa nesta confección da plantilla, non é só Arribas o culpable de todo, porque sabemos os problemas que houve a principio de temporada por fichajes, carbaixas, con xogadores que se trouxeron, con xogadores que despois xa estuveron xogando e marcharon. Isto non... A verdade se dita, hai que dicir a verdade tamén, Fiti, ti que opinión tes sobre isto todo? Bueno, da a túa perspectiva. Eu creo que chega tarde, de feito xa se debía haber destituído fai tempo. É o que estivese falando, é un claro exemplo de que a familia Rivas xa non está aos mandos do Arenteiro. Bueno, pois creo que o adestrador que acabas de nombrar, a Pablo Alves, pois creo que, como ti dixe, é un erro. Eu apostaría sen dúbida por un adestrador galego coñecedor da categoría e non me iría a esos lares, non. Ao final é un adestrador que, como dis ti, coñece pouco a categoría, coñece pouco o país, está clarísimo que é unha aposta de Farias que eu creo que máis ben que vai ser un adestrador que vai facer todo o que se impoña, entón é o que dis, creo que imos volver a cometer o mesmo erro. A plantilla tamén é certo que non ten suficiente nivel para poder competir, pero creo que se traes un adestrador que
poda sacar algo deses xogadores, creo que pode darnos para loitar por esa ansiada permanencia. Que se repetimos o erro de un adestrador como Arribas, non teño dúbida de que imos quedar colistas, por desgracia, ademais que imos dando pola categoría vai ser lamentable. Imos ser un ando a rir, non? Darío, xa por pechar o tema, que des tú tamén un pouco a túa opinión sobre tamén o que estamos comentando, creo que non se trata tanto do nome, non? É dicir, non porque sexa Jesús Arribas, Paulo Alves, senón o perfil, non? A seleccionar. Sí, a verdade que sí, que lembrame hoxe das palabras de Algemiro Marnotes cando se fixera o cambio, no? Que buscaban, acórdome, estou falando de maio, junio, que buscaban, pues, tanto no director deportivo, un director deportivo que conocese o fútbol galego, un director deportivo da zona, bueno, polo menos de Galiza, e despois, pois, evidentemente, non se deu eses condicionantes, despois co adestrador pasou o mismo, e agora que temos a oportunidade de corrixir os erros e intentar, pois, traer a alguén daqui que conozca o fútbol da categoría, que teña experiencia na categoría e que sepa o que levar un equipo como Arenteiro, porque non é un equipo como calquer outro, pois evidentemente creo que se vai cometer o mesmo erro. Eso o tempo dirá, pero o que se confirma que Paulo Alves o próximo adestrador, creo que di moito da persona ou da parte, xa non sei se dicir personal ou profesional, ou ambas, do director deportivo poñéndose na porta de Espiñedo, onde estaba salindo todo o mundo despois do partido, poñerse a falar con el. Aparte de unha forma moi íntima, non é que se poña a falar porque o topou de frente, cruzando as palabras, estaban xusto de frente, apoiado na parede, falando cunha conversación. Sí, moi amistosa. Moi amistosa, e creo que di moito, non? Poñerte, cando sabes que vas cedesar o teu adestrador, poñerte aí na porta principal por onde sale todo. No escaparate. Sí, creo que Ou se cae tamén que nos quere dar pistas falsas tamén. Sí. Dios te oiga. Digo eu que se cae quere dar pistas falsas e puxos a falar ali para que vexamos todos, é dicir, como iban cesalo, dixe, agora ven estes van vir este adestrador, pero bueno, eu toda a información que teño tiran por aí os tiros todos, salvo que a última hora aparezca outra cousa, pero... Todo apunta a isto. Hai unha mínima dúda con outro adestrador, parece ser, pero a verdade é que non din conseguido saber o nome del. Non sei se hai algún problemiña ca cámara, Darío. Mentras tanto, para acabar co tema, solo comentar un pouco a raíz do que si andas aí en medio, non sei, medio Matrix. Medio Matrix. Tes terremoto na casa ou... Nada, solo comentar o que tamén as verbas de Darío, que me parecen moi interesantes e moi axeitadas. De feito, o fin de semana, o domingo, estuve vendo bastantes roldas de prensa da zona, bueno, da época do verao e da chegada de Arribas, un pouco lembrando as súas verbas, cando se lle preguntaba polo adestador que quería, antes de que chegara incluso a Arribas, pois ele falaba dun home con gañas, un pouco seguindo o modelo de Arenteiro, un home novo que veña aquí a relanzarse, etcétera, etcétera. E, evidentemente, pois Paulo Alves, con 58, 59 anos, que creo que ten, cunha dilatada experiencia en Portugal, donde, aparte, pois, evidentemente, non sei se o futuro deste home quere ser dar un salto máis no panorama do fútbol español, pero vamos, creo que non é o perfil que el comenta. Non sei, a min, xa vos digo, estou medio alegre pola destitución de Arribas, porque ao final non estaba dando o nivel desexado, pero a verdade é que creo que o sustituto que vamos elexir volve enfocar o dedo hacia a dirección deportiva, hacia Joan Farias, evidentemente, pois non vou valorar tampouco de antemao o que poida facer este home, pero repito que creo que non é o perfil axeitado. Así que nada, Darío, que creo que con isto podemos dar por un pouco comentado o tema do adestador e imos rapidamente, xa que che parece, pasar o encontro. Veña, pois meto cortinilla dese análisis, derrota en Espiñedo no derbi ante o Ferrol por 0-2.
Pois veña, casi te pillo, Milito, casi te pillo. Sí, casi me pillas. Nada, podemos, se queres, se ibas a dicir algo importante, volvo a meter a No, no, cortiña. no, no. No. Despois, se queres comentar, seguimos comentándolo na outra cortiñilla que temos tempo de sobra hoxe. Veñalo. Pois nada, breve resumen do que pasou o sábado en Espiñedo, esa derrota durísima por 0-2. Sí, a verdade é que este sí que vai a ser un resumo corto, porque a verdade é que o partido, e sobre todo despois da destitución, facer valoracións de cara ao futuro, pois carece un pouquiño de sentido, non? Máis que valorar o que foi en sí o partido, porque evidentemente o que poidamos facer a partir de agora é simplemente ir enfocado mellor na mente dos xogadores, en esa moral de en como poida estar, e o adestador que veña, pois recuperalo e sacar o barco a flote. Partido do outro día no que pois unha alineación onde outra vez insiste Arribas con Val, que bueno, despois queda sinalado nese segundo gol. Outra vez creo que se equivoca metendo a Diego Moreno no lateral, onde está rendindo sempre máis e por diante. E Yacer, a verdade que é incomprensible que outra semana máis este no banco. Despois en rolda de prensa a posteriori comentaba dunha serie de molestias ou doencias polas cales non se habían decantado a introducilo nin sequera na segunda parte. E bueno, sorprendidos por eso, o resto do equipo agardado, non? Unha salida moi boa de Clube Deportivo Arenteiro, nos 5 primeiros minutos creo que conto ata 4 corners seguidos do equipo verde. Parecía que o Arenteiro quería levar o mando do partido, parecía que o Ferrol non era quen de pasar ese medio do campo, ou polo menos chegar a 3/4 partes do campo con moito perigo, porque o Arenteiro sí que estaba recuperando rápido nesa presión alta que estaba a propoñer, e onde se veía un equipo que tiña ganas e fame de revertir a situación. As ocasións non iban chegando, creo que os folgos se vai apagando pouco a pouco, sí que é certo que o Ferrol non apenas inquietaba, menos unha ocasión que ten aí un balón lateral, non? Nun centro lateral que chega por embaixo, non sei se é Escobar ou Jairo, ou que atacante do Racing de Ferrol, que manda o balón por encima do Langueiro, na ocasión máis clara, creo que da primeira parte, sobre todo para eles. E bueno, pois cando todo semellaba a ir ao descanso con 0-0 no marcador, creo que un empate incluso bastante xusto, non? Polo que se viu na primeira parte, sendo lixeiramente superior ao Arenteiro, pois chega ese pepinazo de Álvaro Ramón pola escuadra. Detalle, hai que decirle aquí, con gusto de que non o celebrase, de que respetase a súa antigua afición, e pareceme perfecto, pero claro, el evidentemente debe ser o Racing. No descanso as palabras de Arribas os seus xogadores non deberon de facer moita mella, o equipo debeulle de afectar moito moralmente ese gol que salimos na segunda. E bueno, xa se veía outro Arenteiro, quizáis, e incluso, pois eso, creo que foi no minuto 6 ou no minuto 7, se non recordo mal, a moi pouco de comenzar a segunda metade, pois un erro manifesto que creemos, comentaba tamén Arribas na rolda de prensa, que previamente a ese córner hai un fora de xogo, pero bueno, é algo que non sirve como excusa, evidentemente. E bueno, nesa xogada ensaiada, onde sacan en corto, a verdade que incluso poñer ese centro dende o borde da área foi sinxelo para o Racing de Ferrol, e aí no segundo pau Val non está efectivo, outra vez, outro gol máis, defendendo case de espaldas o balón. E a verdade é que, bueno, estuvo máis listo Edgar Puyol, o central do Racing de Ferrol, para facer o 0-2, e a partir de aí non vou comentar máis, porque aí se acabou o partido, creo que para Racing de Ferrol e creo que para Club Deportivo Arenteiro. Tentou no Arribas facendo inmediatamente un triple cambio, fixo 2 cambios máis durante a segunda parte, pero o Arenteiro ata ese penal que incluso Ramos, pois non temos esa sorte tampouco de cara, e bueno, pois en definitiva creo que o partido acabouse aí, metendo penalti, quizáis o Arenteiro poidera haber incluso amenazado esa victoria departamental, pero non foi así. Outra derrota máis, a primeira vez que, como decía Arribas, que se perden 2 partidos seguidos, é situación límite para o Club Deportivo Arenteiro. Sin palabras, non hai moito máis que comentar do partido. A primeira parte o Arenteiro, bueno, saliu ben, presionaba arriba, intentou, tuvo ali unha media ocasión de gol, pero foi un partido na primeira parte que o Arenteiro máis ou menos sentiu a cara. O gol, no minuto do desconto da primeira parte, aí xa o Arenteiro xa
na segunda parte xa saliu sin, como se non é dicir sin ansia, non vese que os xogadores creo que están totalmente non é desmotivados, están fai falta alguén que lle insufle algo porque o equipo saliu desmotivado, como sin ganas, foi totalmente unha segunda parte sin moita historia. Marcaron o segundo gol, aí o Arenteiro xa se acabou porque xa non os xogadores mesmo vías no campo que non había. Despois xa desde o banquillo non hai reacción, non hai na banda pois un entrenador con garra, un entrenador que lle meta presión, un entrenador que lle aí xa non xa se chegou ao que se tiña que chegar e despois xa o penalti, xa fallamos o penalti, xa non hai moito máis que comentar do partido. Se me deixades un momento, que di aquí Carlos Guzlías González, boas, só por aclarar que Pablo Alves o entrenou en terceira portuguesa, non é así. En 2023 quedou campeón da segunda división subindo o Moreirense a primeira. Efectivamente, non dixemos que só entrenar a terceira, dixemos que ven de entrenar en terceira división, ten unha amplia e dilatada experiencia no fútbol portugués, sí que fai moi boa campaña no Moreirense, subindo a segunda división, creo que fai 2,47 puntos de media, un temporadón para o Moreirense, sen dúbida, pois evidentemente, pois ten algunha temporada boa, tamén recordo no Peñafiel, pero bueno, o que falamos é que neste fútbol, na primeira red, no fútbol español carece de experiencia, o que comentábamos. Quería simplemente aclarar eso, Darío. Sí, nada, pouco máis que añadir. A min, sinceramente, gustoume como saliu o equipo ao campo, os primeiros 10 minutos creo que foi claro dominador do partido. Despois o Ferrol pouco a pouco conseguiu ter máis o balón, pero tampouco tiñan as ideas moi claras, non moito paso horizontal, salidas de balón sin clara idea. Esos 10 primeiros minutos do dominio do Arenteiro, despois a seguinte media hora, bueno, pois un partido digamos de tú a tú, ningún equipo quería cometer ningún error. Creo que foi un mazazo ese 0-1 antes do descanso, e xa nin che digo cando sales a segunda parte na primeira xogada prácticamente poste 0-2, non? Creo que hai equipos e que quedou completamente cao e descolocado e non foi quen de revertir o partido. Jesús Arribas intentou fazer algún cambio, fixo un triple cambio, pero non... O equipo non estaba completamente fora do partido. É certo que a parte do Ferrol estaba moi ben plantado, supo esperar moi ben o Arenteiro, e o Arenteiro estaba completamente fora do partido, sin ideas, sin ganar ninguna segunda pelota. Acordome que estábamos no campo e que éramos incapazes de gañar un segundo balón. Foi unha bola que cada vez foi a peor, un campo prácticamente sin ilusión, non? Un campo xa como derrotado. Falo do campo pola xente, non? Polo ambiente que se vivía, que era o minuto 60 e xa parecía como que non había ninguna posibilidade de empatar, como que o equipo xa baixara os brazos. Tuvemos esa ocasión de darlle, digamos, un pouco de picante ao desconto co penalti, pero que nin con esas. Fite, non sei se queres dicir algo. É que pouco máis hai que decir. Correxirte así nun momento que dixeches que non tiñan moi claras as cousas o Ferrol. Eu creo que tiñan as ideas moi claras, que era sempre atacar a espalda dos laterais, sempre. De feito, a ocasión que comentou Milito, creo que foi Jairo, non sei. Escobar seguro que non, que se manda por encima do Longueiro, é porque lle collen as costas a Jordan. Desas houbo moitísimas. O sea, na primeira parte desas xogadas houbo moitísimas. E despois, así a destacar negativamente, porque do partido xa pouco podo comentar, que xa falaste de todo, así, comentar que me pareceu un detalle que demostra que o vestuario está roto, son as verbas que lle di Ferreiro a Gorka nunha xogada, non? Que lle mete un berro de toca o balón, hostia! Eso demostra a tensión que teñen os xogadores, xa que demostran que, a ver, non debe haber moi bo ambiente dentro, non? Non digo entre eles, senón pola tensión que está xerando a situación na que estamos atravesando. E despois, así, xa comentar o de cando nos marcan o 2-0, que comentou Peña de que non se lle vía así a actitude a Arribas. Eu creo que Arribas xa co 2-0 sabe que está fora do equipo xa. Xa é unha baixada de brazos de ata aquí chegou, acabou. Se fixo os cambios, creo que xa por facer, porque
tampouco tiveron moito sentido algún. Foi un, bueno, ata aquí chegou a aventura, gracias por todo, que vos vaya ben. Sí, ele falaba resignado na rolda de prensa. Eu creo que, de feito, preguntámoslle se creía que había sido o seu último partido, creo que deu unha resposta un pouco, bueno, creo que un pouco o que ten que decir, ao millor, non o sei, no, tampouco son o mago da verdade nese aspecto, pero vamos, sí que é certo que creo que el internamente, sobre todo co semblante que chega a rolda de prensa, sabía que aí había acabado a súa etapa. E, bueno, sí que é certo que tamén, como fala, dicindo, pois, incluso eso, que os xogadores baixaron os brazos. Quería vos preguntar, xa o comentei onte ou así, nun grupo de WhatsApp, quería vos saber se isto credes que foi un pouco xa a segunda parte un golpe psicológico de tal maneira ese segundo gol que o Arenteiro dixo basta, ou se xa os xogadores dixeron, mira, hasta aquí non ten sentido seguir remando e que se acabe todo e como reiniciar, non sei como vichendes vos. Sí, a partir... Eu creo que unha baixada. A ver, agala un pouco, hostia. Dalle. Foi o balón. Pásate o balón. Hoxe veo con ganas, o Peña veo con ganas, hoxe, sei non. Eu creo que a situación do equipo non é a mellor, tanto a nivel deportivo como institucional, eso afecta aos xogadores. Basta o descanso con 0-1 xusto nos minutos finais, empezas a segunda parte e volvense a marcar un gol, eso anímicamente, atravesando a situación que estás atravesando, ten que ser un golpe moi gordo, non? Entón, situación que ver no campo, impotencia pura, os xogadores que eu creo que estaban desexando que acabasen os 90 minutos, que pasase o que tiña que pasar, que todos sabíamos que iba a pasar, e a partir de ahora, pois, a ver se con un adestrador novo, pois, se levantan os ánimos, non? Hoxe estive vendo o adestramento, así nuns minutos que me tocou salir da fábrica, e sí que se veía que, bueno, non son os mellores ánimos, non? Notase que o equipo está nunha situación complicada. No. E, bueno, de destacar, que isto non o falamos todavía, ao da lesión de Richarte. No, que polo que pareceu no campo, parece que é unha lesión grave, non se sabe todavía nada, pero, bueno, hai impresións que deron dentro da grada que o xogador do Ferrol cae encima do xeonllo e dobra dunha maneira moi rara, non? Cae todo o peso. Sí, máis que do xeonllo, quizáis no cello, o millor. A min parece mo xeonllo, pero, bueno, non sei, como non din nada, e hoxe no adestramento estaba en muletas, non? Así, para que sepa xente, xa que non se dan noticias do estado do xogador, pois que sepades que nestes momentos está andando en muletas. Agardaremos a ver se hai un comunicado oficial de Club Deportivo Arenteiro. Eu, pola información que teño, polo que ando indagando, sei que é un esguince fuerte, non se sabe o grado. Eso que me din... Pero de xeonllo, de no cello... Non no cello. Non no cello. A mí o que me dixeron, eu que puden averiguar porque non. O que está claro é que o Arenteiro é un equipo triste. Con calquer equipo que con nada nos gana. Porque o Ferrol outro día tamén non foi aquí un equipo que viñera aquí, que nos dira un baño, que fora moi superior. Non. Con nada, cun tiro á porta, un golazo de Álvaro Ramón, que mi madriña, e un fallo defensivo noso, e o Ferrol levou os 3 puntos. Sí, O outro día tamén en Avilés non marcamos, pero tamén tal, o outro, que ese é o problema, que con nada fanos daño. Falamos un momento do Ferrol, se queredes, que vos pareceu o Racing? A verdade é que a mí me decepcionou, sobre todo nesa primeira parte, sí que é certo que a segunda, non sei se por mérito deles, de mérito noso, non tampouco quero quitarle mérito á victoria departamental, pois sí que é certo que foron os únicos amos e señores do partido, pero, bueno, xa un partido no que comentamos que o Arenteiro xa baixou os brazos. Non sei como vichen de seu equipo de Pablo López, que estaba na grada, que estaba expulsado outro día. A ver, Fiti. De feito, o adestrador estaba ao noso carón, non, na grada. Estivo todo o partido con móvil, corrixindo posicións dos xogadores, pero, bueno, é o que distí. A min o Ferrol non me gustou nada. Equipo moi ramplón que, bueno, ao final ten individualidades moi boas, todos sabemos os xogadores que ten, pero como equipo non lle vei moitas cousas, non? Sí que quero destacar a afección do Arenteiro, non? Nos trocos cando se vai Pascu, que sale ovacionado, non? Recoñecéndolle o que fixo o ano pasado.
E, sobre todo, destacar o silbido, non? Que lle deron a Kenya, a ese rapaz que se fai chamar Antón Escobar. Creo que demostra pois a atitude que ten un xogador e outro, non? Un que veu aquí, deu no todo polo equipo, vai ovacionado, e outro que veu aquí, cada vez que ven con un equipo rival, só sabe fingir agresións, cararse co público, facer a paineta como nos fixera aquel ano, e ao final as actitudes dun e doutro xogador pois demóstranse cando son sustituídos, non? Un sale ovacionado e outro sale recriminado. Darío, poderíamos decir que facendo un símil ca hostelería que o cliente sempre ten a razón? Sí, No, digo por pois comparar, non, de como sae Pascu do campo a como sale Escobar, non? sí, a ver, pero non sei, ben o definiu aí Fiti, non? A actitud. Porque xa despois o que fai dentro do campo, hai xente que lle encanta, hai xente que non o ve correcto facelo nun campo onde ti xogaches, pero xa despois o de encararte ca xente, escupir así con ese tono de chulería, bueno, non sei, a parte xa o fixo neste partido e nos anteriores, non é algo casual, entonces pois nada, ben se veu a diferencia entre uns e outros. Bueno, pois nada, non sei se queredes comentar algunha cousiña máis máis. sobre o partido e se non podemos pasar rapidamente ás notas, porque creo que hoxe pois carece de moito máis análise a derrota, que creo que foi xusta e merecida. Sí. Sí, por min notas, xa. Pois veña, vamos ás notas e arrancamos. Empeza eu. Diego García. Nota. Pois ese voulle dar un 6, non? Pouco pudo facer nos goles, no resto, pois partido correcto. Vale. Perfecto. Espera, cometo. Vale, aí estamos. Continuamos. Jordan. Con Jordan Sánchez. Exactamente, Peña. Un 3. Foi un dos partidos peores que lle vin a Jordan. Na primeira parte, bueno, intentou entrar por súa banda, pero na segunda parte é que foi como todo o equipo. Na segunda parte foi... Sí. Non se pode opinar, é que non se pode dicir nada. Vale. Luka Nor, tócame a min, creo que foi o mellor do partido. Para min voulle dar un 7, porque para min foi na súa liña, vamos. Sí, estou de acordo. Pouco máis. Corca, Milito. Para min, outro central creo que foi outro dos destacados. Hai dúas accións moi importantes na primeira parte, perdón, un 6 antes de nada, perdón. Hai dúas accións moi importantes na primeira parte onde vai o Chao, a segunda onde reclaman o penalti sobre Escobar, que xa na repetición vese que nin siquiera lle toca, que vai o balón, si que arrisca Gorka, pero creo que outro día está ben, dentro do mal que está o equipo, bueno, pois un 6 para Gorka. Diego Moreno. Pois voulle dar un 4, non? Ao igual que Jordan en defensa estivo bastante floxiño, pero hai que destacar que en ataque sí que estaba algo máis avispado, pero bueno, colleronlle as costas non demasiadas veces e con moita facilidade. Peña, Vasco MVP, Brais Val. Un 1. Nin defensivamente, nin ataque, e no segundo gol que nos marcan quedou retratado totalmente. Que nos rematen ali desa maneira é a puntuación que pode dar este rapaz. Moi serio, Peña. Vou eu con Aguza. Bueno, creo que... Bueno, vou primeiro dicir a nota. Creo que estuvo ben, non? A mí gustaríame ver a Aguza con Bastida en vez de con Brais Val a seu lado. Creo que
E, de feito, bueno, non sei co próximo adestrador o que pasará, pero coido que será a seguinte dupla do medio centro. Creo que lle vai tocar banqueta a Brais Val e teño ganas de ver esa dupla de Aguza con Bastida. Bastida. Sí, para mí fixe un partido correcto Aguza. Martín Ochoa, Milito. Vale, penso que, bueno, doulle un 5, creo que tamén é dos poucos que se salvan o da queima, pero creo que lle faltaron minutos, non entendín a verdade o cambio de retiralo do campo, creo que era o que estaba levando sobre todo máis perigo, incluso pois nesa xogada que se pedía penalti, pois aí lle gañou o defensor racinguista a acción e bueno, non pitou penalti, foi por puro milagre, creo eu. E bueno, creo que fixe un bo partido ata que Arribas decidiu sentalo. Sí, non, a mí tampouco me tuvo sentido. Creo que se vas perdendo, permitirte quitar a un tipo como Martín Ochoa é porque tes que meter a un tío que fai o doble que el, porque non tuvo sentido. Julen Guerrero, Fitiarrez. Pois iba lle dar un 1, pero bueno, non vou ser tan malo como foi aí Peña, voulle dar un 3 porque creo que partido bastante malo, dedicouse a correr detrás dos xogadores e para unha ocasión que ten toma a peor das decisións. O sea, tiña a opción de tiro que deixaron no solo, tivo unha opción de pase a Ferreiro que non quixo dar, o animal quixo facer o pase imposible. Non, era máis fácil que a miña boa salise do cementerio e facese autostop que se pase chegase a bo porto, non? Entón, un 3 sendo ser moi xeneroso. Perfecto. Seguimos. Continuamos con Ferreiro. Peña. Bueno, a Ferreiro non é que fora dos meus partidos, voulle dar un 5 porque cada vez que tocaba o balón, pois é o que falamos sempre, ten algo de sentido. E outro día, as veces que tocaba o balón, pois era o único que dicías tú, bueno, pois pode aparecer algo por aquí, pero tamén non foi dos mellores partidos que tuvo, e por si dou un 5. Correcto, pois pasamos entonces a Mingo, toca a min. Sí. Mingo, dudei bastante porque non sabía que darlle, creo que a pouca, digamos, creación ofensiva que tuvo Arenteiro na segunda parte, non pouco tuvo que ver, porque el loitaba, caía, baixaba a veces a recibir, pero non, é que éramos incapaces de dar 2 pases seguidos para chegar a portería rival. Entonces non sei que parte de culpa ten el. Eu diño un 5x5 polo esforzo, pero bueno, non foi o seu mellor partido, evidentemente. Richard, Milito. Vale, se non me confundo, creo que lle puxen un 3, pode ser? Sí, non? Telo por aí anotado. Sí, un 3. É que non me lembraba ahora mismo de memoria. Pois sí, creo que, bueno, pois outro partido no que non entra na segunda, evidentemente, pois é complexo entrar nun estado de excitación, non? Cando tens que ser ese revulsivo co equipo apagado como estaba, pois creo que é moi complexo. Pero, bueno, evidentemente outro partido no que non está ao nivel, no que nos tiña acostumados nesas primeiras xornadas, ainda por riba, pois ten a mala sorte de provocar ese penalti con infortunio polo defensa do Ferrol e ser lesionado. E, bueno, pois a verdade que mala sorte para ele, agardamos que se recupere o antes posible, pero, bueno, creo que non foi o partido do bo de Richarte. Sí. William de Camargo, Fitiarrez, que sei que che gusta. Sí, de feito, iba a lle dar un 5 polo que fixo un ataque, pero é que a actitude tan lamentable que ten no campo a hora de defender é para suspendelo, non? Non pode ser que entre de refresco e os xogadores que están xogando titulares cheguen a defender na súa propia área mentras estes rapaces están dando polo campo contrario. Entón, un 3. Eso era desesperante para os que estábamos vendo e para algún que estaba xogando, que braceaba, que daba gusto, porque, madre mía. E mira que en ataque ainda fixo algunha cousa así aproveitable, pero que a actitude que ten non merece vestir máis esta camiseta. Bueno, é que xa a actitude como entrou ao campo, que entrou ao campo como quen vai buscar o pan, sabes? Ve unha cola de 50 personas. En fin,
Bastida, Peña, che dá risa. No, daba risa porque o de William Camargo ali nun balón que perde ali no centro do campo e o rouban e como isto non fora conmigo, deixo isto, alá foi, va. De Bastida, voulle dar un 2, son algo duro, e que conforme estaba o partido, conforme estaba xa os compañeros, pois son xogadores que salen e como estaba o partido, non verse que os xogadores non había, estaban desinflados totalmente. Era un partido moi duro. Sí, non. Para os cambios era un partido moi complicado. Moi complicado. Moi complicado. Dari González, isto tocaba a min, sinceramente... SC, creo que lle puxeras. SC, sí, porque non ten moito sentido evalualo. Alfa, Milito, último cambio. Tanto do mesmo. Creo que xa, incluso con máis razón, non? Creo que entrou no minuto 80 por aí, máis ou menos. Intrascendente, que o partido careceu. Podía haber pitado o final no minuto 75-80, que non houbera pasado nada, penso eu. Entonces, bueno. A ver, eu Alfa, solo por ese moño, non sei, un 5 daba yo, Moi bancable, moloume a verdade. E no vendaje na rodilla, daríalle outro 5. Sí. No, pero bueno, eso, creo que foi un SC porque non tes mimbres para facer nada, evidentemente, non ten culpa ninguna Alfa do asunto. Non é bueno. Así que nada, es un SC. Bueno, nada, pois... Con Arribas. Hostia, sí, xa se me pasaba, espera, que teño aquí. Como xa marchou, non? Xa olvidabas del. Xa che digo. Jesús Arribas. Telo por aí xa pinchado? Aí estamos. Vale. Peña, dalle. É que non sei que, digo a verdad, non sei que lle poñer, porque, digo a verdad, a nadie lle gusta, eu digo a verdad, son sincero, a nadie lle gusta que destituya un entrenador. O fútbol é así, ao non haber resultados, pois teñen que destituir, pero... Nota, Peña. Dalle, vou poñer un 5. Bueno, vale, moi bo. Darío. SC. Sin calificar. Tarba, hoxe. Ou sin comentarios, como queres. Vale, Fiti. Xa, nunca... Eu voulle dar un 10. Que cabrón. Non seas vacilón. Sí. A ver, non é que sexamos o podcast máis serio do mundo, pero vamos a intentar serlo. Vamos a fazer un programa algo serio, home. Fixo todo o que tiña que facer para que votaran. 10. Que malo. Que vale. Eu, mira, eu doulle un 2 porque tal e como entrou o William da Camargo ao campo, tiña que haber sido valiente e cambialo no 2 minutos máis tarde. Quitalo 2 minutos máis tarde, sí. No, se fora valiente xa non o convocaba. Eu voulle dar un 3 por ese comezo de partido e porque creo que ao final na segunda parte creo que non é o total responsable da derrota e desa imaxe do equipo, pero creo que suspende igualmente con ese 3. Sí, Milito, pero eu estou de acordo no 3 pero o outro día a alineación que fixo, creo, no 95% estábamos todos de acordo. No. Como que non? Jácer non podía xugar. Se estaba lesionado. Según di, claro, nos vamos friarnos do que di as palabras dil, que estaba tocado e que non podía xugar. Tú dime algún cambio que tú puderas facer. Ya estuvo quentando, Non se trata de muñecos, trátase xa de que a organización do xogo, do que, bueno, que todo, o equipo empezou ben, que os primeiros 20 minutos. Sí, claro, por eso lle dou un 3, pois o equipo non abaixo. Pero por eso lle dou un 3 e non lle dou un, que os primeiros minutos fan que me puntúen 3, porque sí que é unha salida boa. Claro, pero é que quería, digo eu, que se cada isto, o equipo sale moi ben os 20, 25 minutos, 30, vamos a redondear. Nin eso, é que foron 10 minutos. Cunha presión altísima. E o equipo vense totalmente abaixo despois xa. Pode ser un problema físico. O equipo non, digo eu, non sei. Un xogador profesional de primeira ref non se cansa en 15 minutos, Peña. Bueno, non, digo eu, é que non sei, porque se baixón tan
No, Non no, sei, no. En 15 minutos non se cansa un non xogador. digo que se canse, digo que non sei, que é un cambio tan radical en 20 minutos. Pois deu pa que deu. Bueno, imos co comodín, Peña. Queres usar o comodín? Home, no Difiti. No No de 10 do de... Fiti. Me O parece bien. 5. A ver, Peña, se non entendiches era con retranca. Xo sei Pero que era con bueno. retranca, pero hai que ser, como di Milito, somos un podcast, Hai tenemos que que ser un ser... pouco... Hai que ser profesional. Exactamente. Darío... O tipo fixo todo o que tiña que facer. Ti queres usar o comodín, Darío? Tes algunha nota que te chirreara? Sí, vi unhas cuantas, pero veña. No, ningún. Non usas. Bueno, No. pois non usas. Carlas como en Avilés. Bueno, que me chirriara tampouco me chirraron moitas, pero... Carlas o comodín pa alguna. semana como as pedidas de bar en Avilés do señor Arribas. Mira que despois non Exactamente. son acumulativos, ten cuidado. Exactamente. Bueno, Fiti, ti que? Usas o comodín? No, que é verdade que as puntuacións estou bastante de acordo, quitando ese un a Brais, que, bueno, darílle un pouquiño máis, pero pouco. O resto está todo... E, bueno, igual a Mingo sí que o suspendía. Porque, a ver, non foi o que dixo Darío, non, que non apenas lle chegaron balóns, pero, bueno, ao final fallas ese penalti, fallas o rechace, pues igual... Entón aí sí, pero quitando eso, nada, de acordo con vos. Vale. Pois nada, eu tampouco vou usar o comodín. Darío, non sei se tes por aí a clasificación, comentámola rapidamente antes de pasar xa a última parte do programa, que van ser os resultados dos outros equipos da categoría senior de Club Deportivo Arenteiro, e falar un momentiño sobre a asamblea dos xoves para refrescarvos a memoria, horario e todo eso. Entonces, bueno, non sei se tela xa por aí, non? Bueno, sí. Pois que vou na pinchar eu aquí, porque aí vexo en pequeniño, pero teño eu aquí xa directamente. Tenerife, primeiro, con 22 puntos, despois de outra derrota na casa. Escápasenos, Sí, escápasenos. Aparte, xogou Ostras, que estades hoxe pletóricos. Xogou, ademais, con o noso próximo rival, co Atleti de Bilbao, o B, o filial do Atleti, gañou ali no Liodoro. Segundo Celta B, despois dunha remontada épica por 4-3, iba perdendo 0-3, dá que pensar eses últimos 2 goles, a verdade que un pouquiño sospeitosos, o porteiro creo que podía haber feito bastante máis, pero bueno. Terceiro Real de Avilés, despois de gañar 0-4 na casa do Cáceres. Cuarto Racing de Ferrol con 20 puntos, despois da vitoria en Espiñedo. E quinto segue o Real Madrid, bueno, baixa unha posición, creo, o Real Madrid Castela, despois da derrota en Mérida por 3-0. Pontevedra sétimo, que empatou o seu partido en Salamanca. Décimo Club Deportivo de Lugo, tamén despois de empatar en Guadalajara. E na cola, pois estamos aí os dous orensáns, Arenteiro do 19º, Ourense cun partido menos, despois da disputa deste fin de semana do que foi a final da Copa Federación, que parabéns para o equipo pontino por esa victoria na final da Copa Rev, impoñéndose, creo que foi 3 ou 4-0 o Liguela, e último colista, pois eso, se gañan o seu partido aplazado, pois seríamos nós o colista. Creo que xogan este mércoles, se non me falla a memoria. E bueno, así está a clasificación, a 2 puntos da salvación. Evidentemente non estamos ni moito menos descolgados, pero unha situación preocupante, e así queda a clasificación despois da xornada 11. Creo que pinchaches a da xornada anterior, non sei por que, Darío, non sei que me dá. Pode ser? Penso que non. Non, pois igual estou eu equivocado. Vendo. Vale, pois nada, así quedou a cousa na primeira federación. O que pasa é que está mal a cámara. Está mal o rótulo, non? Sí, está mal o rótulo, pero subiu non a federación. Vale. Que se estaba vendo xornada 10 e por eso non me cuadraba. Vale, perfecto. Nada, hai que confiar nestes 2 partidos que veñen. Rivais directos, se gañan esos 2 partidos, collese ánimo e para arriba. Podemos facer unha porra de quen vos gustaría, un nombre de que adestrador vos gustaría que fichase o Club Deportivo Arenteiro? Iba a plantexar aí o post no chat, a ver que nos contestan no chat. Non sei se podes aí facer unha enquisa rápida no chat de YouTube. Podo. Seguro que sí, non? Vos, dadme aí un nome. Vale, nome Peña para entrenar a Club Deportivo Arenteiro.
O que dixen antes. Sustitución de Rivas. O que dixen No, antes. digo que o que tú quixeras, o que tú quixeras. O que eu quería, eu digo a verdad, Un nome. o nome, vou dicir así unha idea de Hostia, bombero. Unha idea de bombero, a ver se lle gusta a Fiti. Que Sí. seguir a Vilachá e a Fran Justo por detrás. Calla, Rompo carné. Rompes o carné. Se vuelve ese tipo cambio, si yo... Yo, máis lle quero. non habría cousa que máis me gustara neste mundo. Mira, Pero No, mo. eu creo que vai ser Un difícil. tipo que... No. Eu que volva Javi Rey, pero eso é imposible. Eso Javi ya Rey é como- imposible, Eso pero é Fran máis Justo- imposible todavía. Fran Justo non pode ser imposible. Non como entrenando, non pode estar no banquillo, moito menos, pero é unha opción. Vale, Fiti, Titi. Un galego, dame igual. Vale. Non teño preferencia. Pois eu, a min a cousa estaría entre dous homes. No, se pudiera ser Fran Justo, sería perfecto, pero sei que non. Entonces, Un baixero que estou de acordo contigo nun que vas dicir, xa o sei. ou eu teño dous nomes que son o Iván Carril ou Jorge Cuesta. Ves? Non hai máis, non hai máis. Jorge Nitales non che gusta. Non, ese non me gusta. Non nos íbamos poñer de acordo entre os catro, Ese é o Jorge malo. Eu vou dicir o nombre. Xa sei que vas dicir, non sei que me dá. Fernando Vázquez. Bueno, pensei que ibas dicir os Calcius Sanz. Ainda menos mal. Hostia, queda se corta banda ese home en Espiñedo. Dios, sería espectacular. Bueno, un Vidal non estaba mal tamén, é un épico do fútbol. Bueno, deixa por aí non sei se unha enquisa podes facer ou Sí, anda por aí, xa hai nombres, xa están salindo nombres. pero no YouTube dices. Xa pois Sí, Jorge Cuesta, Oliver, hostia, non vexo, non sei que pon. Oliver? No, que te vai te meter aí un fake da hostia, non leas, Darío. Sí, Oliver Gatés. Non leas, deixa estar. Petrina. Bueno, pois Luisito nada. tamén den por aquí. Luisito, madre mía. No, madre mía, Jesús. No, eso non, non vou máis a Espeñedo, Se vai Luisito non vou máis a Espeñedo. A eso sí que non vou. Xa vexo a Fallas chamando a Luisito ahora mismo. No, non creo. Farias é amigo do Peña, poder. Bueno. Sí, íntimo. Bueno, Es que un nos amigo de enredamos, todos. señores, que nos enredamos, que nos estamos indo polos derroteros. Darío, Sí, ímonos tes razón. entonces ao último apartado do programa, por favor. Vamos alá, imos ca sección novas. Pois aquí estamos para este tramo final iba a dicir, de partido. De programa, queredes empezar polos resultados e falamos xa despois por último da asamblea? Ou... Sí. Podemos dar xa os resultados dos dous equipos senior do clube e vamos comezar co femenino desta vez, que non sempre empezamos polo masculino, polo filial, e esta vez vamos a empezar como femenino. Un femenino que xogaba na casa este fin de semana diante do Xallas, un partido a priori bastante nivelado, dous equipos da mitad de tabla e, pois, como non podía ser de outra maneira, acabou en tabuas por 1-1 frente ao Xallas, sigue aí en 8ª posición o Arenteiro con 11 puntos, o Xallas por detrás cos mesmos puntos, bueno, a 8 puntiños do que son os postos nobres e a 7 da salvación, nunha zona bastante cómoda da tabua. Así que nada, parabéns ás nosas rapazas que a semana que ven volven xogar na casa contra un rival que creo que o mellor equivoco, pero creo que xogaron xa no pasado contra él, que é o Antas SD,
quéreme sonar, e nada, volven xogarlo na casa o próximo fin de semana. Respecto o Arenteiro B, o filial do equipo masculino, pois hai que comentar que perdeu por un gol a 5 contra o Rayo 21 na Uceira o domingo á tarde. Comentar tamén que xogou nese partido o xogador do primeiro equipo que ten fichado filial, Félix, desafortunadamente foi expulsado e, bueno, supoño que, claro, a partir de quedarse con 10 o equipo debeu de baixar e pois ese resultado abultado por un a 5 que fan que descenda a postos, que caiga hasta un 10ª posición, siguen anclados neses 12 puntos e, bueno, pois esperemos que se revirta esa situación e que empece a chegar a seguinte victoria rapidamente. Vale, eso foi o que pasou en clave arenteirista nos outros 2 partidos dos clubes seniors da categoría senior do noso clube. Pois ahora imos ca asamblea, entón. Sí, Darío, dalle aí a información á xente outra vez para que nos estuve escoitando estes días ou quen non sepa que o xoves hai esa asamblea. Sí, espera, podo pinchar a Sí, podes convocatoria pinchar outra vez. Sí, parece E aí o temos, convocatoria de asamblea extraordinaria, que será este xoves ás 8 en primeira convocatoria, 8:30 en segunda convocatoria, este xoves 13 de novembro. Bueno, pois os puntos dos que xa falamos estes días, no? Informe deportivo, social e económico actual do club, avance da xestión da SAD e a aprobación de necesidades inmediatas como novas aportacións e consolidación de aportacións efectuadas, autorizar a presidencia ou xunta directiva a facer xestións e concretar operación prestataria en caso de ser preciso, informe de avance en proxecto do novo campo de fútbol na Uceira e ou ampliación de Espeñedo e, por último, intervención dos socios. Eu creo que unha maneira de... Bueno, faime gracia porque é extraordinaria. A asamblea ordinaria fai 3 anos que non se fai. Xa, si, para empezar. Así, a modo de ver esta extraordinaria, desde o meu punto de vista, ven sendo, non hai un peso, imos convocar unha reunión de emerxencia para ver os socios se nos dan permiso para pedir un préstamo ao banco e a ver se damos acabado a tempada da mellor maneira posible, porque económicamente estamos, como quen di, arruinados. Algo así, vexo esta convocatoria. Peña. Eu só vou dicir que os xoves na asamblea que expliquen clariño e ben aos socios e que os socios que tomen a decisión máis conveniente para o Club Deportivo Arenteiro, pero iso sí, eu pido á xunta directiva que informe a realidade do club e nada máis, punto. Non, se o club lle deixaron diñeiro, que o expliquen. Se o club lle fan falta cartos, ten que pedir un préstamo, que o expliquen. Que explican a situación social e deportiva do Arenteiro e tamén falar da escuela do fútbol tamén, como está esta escuela de fútbol, porque é moi preocupante que o equipo filial o Arenteiro que este nunha segunda regional e que este no puesto 11, eso sendo un filial dun club deportivo arenteiro. É por eso que teñen que explicar moitas cousas e que digan a verdade, non por dicir a verdade, non dicir tiramos unha pedra para diante e seguimos para diante que, e seguimos así, pero eu creo que é o que teñen que facer, unha asamblea clara. Unha asamblea seria, que non sexa o do febreiro, creo que foi. Non, que se rían dos socios. Por favor, que sea seria. Que non se fagan preguntas e que se rían dos socios. Eso é importante. Coido que as caras dos xoves non van ser as caras da asamblea de febreiro. Dá má sensación. Non, porque agora chegan... Non deberían. Chegan nun momento que económicamente o club estará como está, sabrá Nuiles, no tema deportivo o equipo está mal, e claro, xuntase todo, os problemas que hai no fútbol base, e claro, a asamblea chega nun momento un pouco delicada. Hai que ser realistas, os problemas hai que afrontalos, con dicir a verdade, eu creo que non hai ningún problema. A situación do club económicamente, se non hai xente, se non se convirte en sociedade anónima deportiva, se non veñen, que o expliquen, que digan se hai inversores, se non hai inversores, se temos que pedir un préstamo para acabar a temporada, eu creo que é o máis... Sí, pero non é só eso, é como se chegou tamén a isto, é dicir, claro, que
que pasou en decembro do ano pasado, como chegamos a esta débeda sen haber unhas contas nunhas asambleas ordinarias onde evidentemente teñen que pasar eses presupostos ou contas ou como lle queiras chamar Claro, aprobados polos socios. Aquí hai moito que decir, claro, é que agardo que sexan por unha das poucas veces ou por primeira vez ou polo que lle quereras chamar sinceros co socio de Club Deportivo Arenteiro e abertos, porque a situación é a que é, creo que todo o mundo ten dereito a saber como está hoxe Club Deportivo Arenteiro. claro, é que eso... Sí, sobre todo... Sí, sobre todo explicar... Dalle. No, digo que sobre todo explicar esa extraordinaria que houbera no 2024, non? Cando se foi a reelección de Argimiro, que ese día o que se... Sí, bueno, pero foi no 24, sobre todo nesa convocatoria comunicárase que as axudas e subvencións e todo contaban que a outubro íbamos ter 5.000 euros de beneficios. Eso é o que contaban eles. E uns meses máis tarde veñen ca a historia de que hai unha débeda de 700.000 euros e que necesitamos diñeiro de fora. Entón, como pode ser que en outubro do 24 ou en maio do 24, perdón, estemos en positivo e 8 ou 10 meses despois hai unha débeda tan grande. Entón, esas cosas hai que explicarlas ben, punto por punto, e non decir, no, que hai gastos por aquí, hai gastos por ali, non. Eso hai que demostrarlo, papeles en claro, enseñarlle aos socios o que hai, os movimentos todos que se están a facer, e ser moi claros cos socios, porque non somos unhos parguelas, todos sabemos máis ou menos o que está vendo. O que non pode ser é que se saian uns inversores e eses non sexan do teu agrado, veñan outros, acéptese o que se aceptou e ahora este pasando todo isto. Entón, o que teñen que dar é a cara, sobre todo. Eso é a miña opinión, non? Sí, non hai moito máis que falar, non hai moito máis que falar. Decimos que levamos que sin 2 asambleas ordinarias sin aprobar os socios un presupuesto, sin aprobar unhas contas, e agora, claro, chegan outra extraordinaria e é onde teñen que ser clariños, de informar e dicir todo como está e non pasa nada. Dicir, se o club ten que pasar a unha sociedade anónima porque ten que ser, porque somos realistas, que se non hai inviable, vale, pois terá que pasar e acabouse. E despois é pois intentar o club, dentro do posible, pois que caiga nun armaus, non é dicir que esta xente tal, pero que intentar que o club caiga nos especuladores, digo eu, algo así. Bueno, nada, Darío, recordarlle a xente, non? Que esa en primeira convocatoria 8 da tarde, pero bueno, normalmente pois son 2 convocatorias para que a xente pois se lle agarde, non? A esa segunda, sobre todo, onde hai as 8:30 e onde se dará comezo en sí esa asamblea. Eu dende aquí pois convídolle e invito a todo socio que se acerque ao multifuncional, que vayan, que quen teña dúbidas que pregunte, quen queira saber de como está o clube que este ali, que acuda, que isto pois pode ser moi importante para o futuro do Arenteiro. Sí, efectivamente, non, creo que é unha asamblea importante. Xa non vou dicir máis do que dixemos hasta ahora, do que dixestes vos, e que non sei, a ver con que nos sorprenden os xoves, pero creo que é o momento de que os socios, digamos, deixen de calar e sí que se lle exixan contas. Con contas non quero dicir a palabra exacta de contas, pero que tamén, pero que se exixan explicacións a situación real do club, sin medias tintas, que creo que é algo que deberían haber feito desde o primeiro momento, hasta polo seu propio beneficio. Pero a ver que contan. Sí, a verdade, sí, aí les levaron ao club onde está ao máximo nivel, a primeira red con todo, pois, ora eles tamén son os responsables, conforme levaron arriba, tamén son os responsables do que está pasando agora, que non é por... que eso está clarísimo. Non hai máis volta de folla que darlle. Que con ser clariños, nada máis. Despois os socios votarán o que votarán, e punto. Non hai nada máis que ser clariños. O que non se pode dicir é cando se fai unha pregunta e que como se paga isto é que diga por transferencias.
Eso é rísimo un socio. Eso é, pois dirás, pois isto págase pois con estes ingresos deste tal, dun 100.000 daqui, 200.000 daqui e 50.000 daqui. Punto. Non ten por que dicir fulanito dá 100.000 ni menganito dá 30.000. Punto. Dicir, pois estes son os ingresos máis ou menos que ten o club por esta partida, por esta, e estes son os gastos que ten o club. 1 millón en plantilla, 500.000 en viaxe, o que sea. Digo eu, non teño por que dar as contas, non che va descifrar a contiña euro a euro. Hai moitas dúbidas que hai que preguntar e hai moitas cousas que se fixeron e o que foi pasando nestes últimos meses e os acontecementos como se están producindo e todos os rumores que ao final chegan dende o propio Carballiño, dende fora e polas redes e demais e que sonan con moita forza que lle den resposta, que lles teñen que dar e ese non é outra que a directiva. Entonces, agardo que eso todo salga a luz o xoves, perdón, e que respondan con total sinceridade. E nada, creo que está todo dito nese aspecto, só queda que agardar o día xoves e a ver que o que ocorre. Vale, Darío? Exactamente, pois nada. Pechamos, non sei se queredes comentar algo máis ou pechamos isto. Se queredes comentar algo, bueno, andan por aí nos chats e demais, parece que no Twitter o domingo, pois semella que alguén foi a Espiñedo e parece que no que foi a porta principal da entrada, non? De espectadores de tribuna, hubo como unha especie de mensaxe hacia o director deportivo, Farias, Baite, poñía o mesmo, e bueno, sí que é certo que a min chegaronme bastantes cousiñas, de feito hoxe tuve unha conversación con xente do club na que me comentaban que, bueno, que estaban preocupados por ese tema. Evidentemente, nós desde aquí temos que decir que non temos absolutamente nada que ver con isto. Digo unha cousa, menuda mágoa, non ter tido esa idea, porque, bueno, eu dende aquí xa sabedes, e non me escondo que a min esta persoa, este director deportivo, pois non é do meu agrado por como está facendo as cousas, creo que o traballo se está demostrando pouco a pouco, moitas cousas das que dixemos, hai que respetar a todo o mundo, eso sí, creo que o mellor hai outras maneiras, pero bueno, dende aquí creo que todo o mundo é libre de protestar da forma en que sexa, bueno, pacíficamente, protestar pacíficamente. No, sí, claro. E simplemente, pois, dende aquí decir eso, porque bueno, vemos moitas cousas, etcétera, e aquí, pois, evidentemente, cada quen é libre de opinar e de decir, pero bueno, pois, se non quedou claro, pois que se sepa que o bar La Cantina non ten nada que ver con este asunto. E nada máis. Pois, nada, se non tedes nada máis que comentar, pechamos o bar da Cantina. Esta semana agardamos esa publicación, esa oficialidade do novo adestrador. Comentaremos nas redes e falaremos a semana que ven, a semana que ven non sei se vamos ter que dividir o programa en 4 días ou porque entre a asamblea, sí, o novo adestrador Sí, hai moita victoria. Vai haber moito que a porra. Porra, ahora que fallache rapidamente, veña, dalle. Bueno, antes de nada, poñer en contexto, domingo, 6:30 da tarde, Atleti B, Arenteiro en Lezama. Fiti. 0-1. Adestrador novo, victoria segura. Cabrón, Peña. 1-1. 1-2. 0-0, portería 0, sería un bo comenzo para reconducir o camiño hacia a permanencia, así que 0-0. Pois a ver se nos conseguimos enganchar e consiguen enganchar de novo a afición. Pois nada, pechamos o programa de hoxe, falamos desa derrota no derbi galego ante o Ferrol, desa destitución do Jesús Arribas, analizamos un pouco o partido, das novas, falamos do que esperamos, agardamos que sea a asamblea, e nada, pechamos o bar, Milito. Vémonos o luns que ven, como sempre, donde? Na Cantina. Hasta logo, todo o mundo. Gracias por estar aí.